A nosa provincia é a provincia máis extensa de Galicia. É tamén unha das provincias máis diversas, diversa en canto a paisaxe, en canto a patrimonio, a cultura e a gastronomía. Ata no clima é a provincia máis diversa. Esta diversidade é un gran valor que, dende a Diputación de Lugo, queremos seguir promovendo como fonte de riqueza e como fonte de emprego sostible no rural. Por iso organizamos o programa Saborea a túa provincia. Un programa que consiste en xornadas lúdicas, en xornadas culturais, tamén gastronómicas, que celebramos por todo o noso territorio. Unha viaxe que nos leva do interior á costa, da costa ao interior, cos mellores produtos da provincia como fío conductor. Por tanto, o programa Saborea a túa provincia é unha iniciativa para promocionar e para incentivar o consumo de produtos de calidade da nosa terra. Como unha fórmula para dinamizar a economía dos concellos e tamén como unha fórmula para axudar na recuperación da actividade da hostelería, do turismo e do pequeno comercio. Despois de meses duros desta pandemia. Dende a Diputación de Lugo queremos contribuir a que este verán sexa o da recuperación, sexa o verán da volta á normalidade e sempre, por suposto, dende a prudencia. E queremos contribuir tamén a que tanto os nosos veciños e as nosas veciñas como as persoas que nos visitan coñezan mellor os nosos produtos, coñezan mellor a súa calidade, a súa variedade e todas as posibilidades culinarias que nos ofrecen. Así que saborea a túa provincia. Un dos sabores estrela da comarca de Sarria é, sen dúbida, o noso porco celta. Por estes animais corre historia, tradición e autenticidade. O porco galego que segue a criarse como sempre se facía nas aldeas, en liberdade polos bosques, comendo todo o que atopan, castañas, landras, tubérculos e cereais. Foi a primeira raza porcina española en conseguir o logotipo 100% raza autóctona. Este selo, recoñecido polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, garante a pureza da raza e a súa cría natural. Non ten nada que ver co porco común. O celta ten un sabor distinto e a súa carne ten un alto valor nutricional. A calidade desta raza estivo a piques de desaparecer e cada vez máis demandada en alta cociña. Os mellores chefs do mundo elixen a nosa suculenta carne. Nesta comarca somos tanleira galega. O 14% do total de produtores en Galicia, baixo esta indicación xeográfica protexida, concéntrase en territorio sarrián. Esta marca ampara a calidade dunha carne exclusiva de tanleiros nacidos, criados e sacrificados no territorio galego, procedente de razas autóctonas. A raíña dos nosos campos é a rubia galega. Esta vaca pasou de ser un animal de traballo noutros tempos, a sucumbir aos padais máis exquisitos. É unha carne que destaca pola súa terneza, xugosidade e suculencia, perfecta para unha dieta sa e equilibrada. Está nerviosa. O potencial da terra desta zona crece nos produtos do campo. Poñemos alma e cariño no noso pequeno cultivo. Del sacamos as mellores plantas, en raíz, para particulares e agricultores que aposten por sembrar a calidade da nosa terra. Estes frutos e verduras son o complemento perfecto para os que valoran o sabor no prato.
Nesta comarca somos tamén excelencia na produción de mel. En bosques como esta parroquia de Calbur, as nosas abellas obteñen un produto de primeiro nivel. Cada unha das nosas abellas pecoreadoras percorre uns 40 km de voo e visita unhas 7.200 flores para producir 5 gramos de mel. Nesta contorna verde, alonxada dos grandes núcleos urbanos, extraemos das nosas colmeas mel multifloral, procedente da vexetación autóctona, como castiñeiro, silvas e outras flores silvestres. Os novos apicultores somos presente e futuro dos bosques desta terra.